poderán ser chamadas para traballar nos PAC as persoas voluntarias entre tres e sete días o mes, en función da disponibilidade que marquen. É dicir, que en entrar aquí neste programa teria que estar disposto a facer ata como mínimo tres guardias, se, se fora requerido, e ata un máximo de sete. E as persoas que eh, estén neste plan recibirían 230 euros por cada día que estean disponibles. Por a disponibilidade, isto non quere dicir que eh, si se lle chama esa garda tamén sería retribuída, pero o feito de estar disponibles eh, poría 230 euros o día, é dicir, eh, serían 690 euros mínimo o mes, xa o sea, que se pide unha disponibilidade mínima de tres días, e 1.610 brutos, son, estamos falando de, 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 de eh, cantidades brutas, 1.610 se estiveran dispostos a ter unha disponibilidade de, de sete días. Ainda que non se chega a chamar en todo o mes, non fora necesario, o feito de estar disponible estaría esta retribución. E, se foran chamados, esa cuantía hai que sumar o que recibirían por garda que foran chamadas. E, sería 250 euros por unha quenda, por unha garda de sete horas, 600 euros, 611 euros, perdón, por unha quenda que durara de 7 horas, e 862 euros por unha quenda que durara 24, euros, 24 horas. É dicir, eh, habería un mínimo de 940 euros no caso de estar inscrito para tres días e ser chamado solo para unha garda de sete horas. É dicir, eh, se que foran chamadas 940 facendo unha garda eh, o mes de sete horas e ata un máximo de 5.309 se estiveran inscritos para sete días e fixeran eh, sete quendas de 24 horas.